boas. Chámome Ángel Iglesias, sou no Liberbank Cantabria Sin Fin. Comecei a xogar o balonmán sobre os 10 anos por insistencia da miña nai, que xa practicara este deporte de moza díxome de intentarlo e como xa tiña algúns amigos xogando, pois comecei a xogar así. O meu mellor momento no balonmán quizáis foi cando recibí a primeira chamada da selección española, que sempre moi agradecida, e outro dos mellores momentos sería cando nos clasificamos para un sector ou para un campeonato de España cos meus compañeros de toda a vida. Os peores teño moitos, por desgracia, impagos, lesións no meu xeonllo dereito, que obrigaronme a operarme, retrasos tamén nos pagos. A verdade é que teño moitos donde escoller. Na miña cabeza sempre tiven a idea de salir fora de Galicia a xogar ao balonmán. Quería facelo cando tivese os estudos rematados, pero non puido ser así. As cousas suceden así e polo momento non me arrepinto. Estou moi cómodo, nun club moi profesional e alegrome de haber tomado esa decisión. O que máis boto en falta, sen ninguna dúbida, é a familia, é estar cerca dos meus achegados, dos meus mellores amigos, gardo grandes amizades, tanto na Coruña como en Pontevedra. Todos aqueles sitios nos que xoguei, a verdade é que fixen moi bo grupo coas persoas que houve por aí e a verdade que botos bastante en falta. Teño moitos excompañeiros cos que me gustaría volver a xogar, a verdade, pero por circunstancias da vida creo que tería que escoller a Gonzalo Carró, porque compartimos clube desde a infancia, criámonos xuntos, a verdade é que faríame moita ilusión poder volver a xogar con el, aínda que é un pouco pesado e non sei se me arrepentiría ao final. A verdade é que non teño un club co que me sinta moi identificado. Quizáis no que me atopo actualmente é o que máis identifica a mí, porque é un club profesional, un club serio, non ten débedas, paga os seus días e o trato aos xogadores polo momento é moi bo. Non son nada supersticioso, o meu soño sería que, todas as persoas marcámonos uns obxectivos na vida e a mí gustaríame ter a capacidade de disfrutar do momento, do proceso, non? En vez de só valorar o resultado. A verdade que ese sería un gran soño para mí poder cumplir.